Bos días a todos os telespectadores de V Televisión. Hoxe esta canle fai a súa segunda parada na súa singladura a través da Liga Galega de Traíñas, e hoxe aquí en San Vicente do Grove, onde se celebra a sétima proba puntuable da temporada, o que é o mesmo a 26ª bandeira Concello do Grove. Un municipio este moi ben sellado ao remo, tanto no piragüismo como nas Traíñas, e que pasamos a coñecer un pouco mellor a través deste vídeo. Se ve cámara 5. O Concello do Grove é unha península de 21 km cadrados, rodeada toda por mar. Temos a gran suerte de estar bañados polo mar Atlántico na playa da Lanzada, polo sur, e polo norte a ría da Arousa. Eu creo que o Grove, en definitiva, é un resumen moi sintético do que Galicia ofrece a grandes rasgos. Bueno, pois no Grove se pode disfrutar en 3 días, porque temos desde playa, monte verde, gastronomía, cultura, pesca, mar, disfrutar de todo. Eu creo que é un bo sitio para vir a visitar. Non podemos estar ás de espaldas ao mar. O mar é tamén un medio de vida importantísimo durante anos para o pobo do Grove, ou é hora tamén en servicios porque trae os turistas, e por suposto por unhas prácticas deportivas onde o Grove tamén ten unha importancia fundamental. Hai uns anos Meco dentro do Concello do Grove era o club punteiro nas Traíñas. Estes anos pois, parece ser que está pasando unha etapa non tan boa, en cambio a Megrove, que había pasado unha etapa non moi boa, este ano pois, parece ser que está aí pois, na brecha da competición para poder acadar a Liga. Por lo tanto, o importante é que os dous clubes sigan funcionando como entidades que son e ter unha xunta directivas fortes. E iso é algo que, en tanto, os dous clubes pois, poden estar moi orgullosos de ter unha base social importante, de ter unhas xuntas directivas que son moi traballadoras. Estamos moi orgullosos dos nosos dous clubes, tanto Mecos como a Megrove, e dos nosos remeiros. Que gane o mellor, pero se pode ser Mecos ou Megrove, pois entonces firmamos xa, non? E como lles dicíamos, esta é a sétima proba puntuable para a Liga Galega de Traíñas, que onte visitou Pollo, onde venceu a Megrove. Terceira victoria desta temporada para os de Porto Meloso, que toma así o liderato na xeral logo de desbancar a Meira, que onte tivo o seu peor día no que vai de Liga, rematou quinto. Entre medias, Chapela foi segundo, Náutico terceiro e Cabo de Cruz foi cuarto. A sorpresa da xornada, sorpresa positiva, ademais dese descalabro, podese dicir, de Meira, foi o sexto posto da Traíña de Perillo, que obtivo así o seu mellor resultado do que vai de temporada. E así as cousas, a xeral está comandada agora mesmo por Amegrove Interrías con 95 puntos. A 2 cedeu ese liderato San Bertolomeu, que suma 93, e Chapela, que ten 91, que aínda que non gañou ningunha bandeira todavía o conxunto de Redondela, pois está aí cos dous mellores pelexando pois por ese título de Liga, aínda que quedan moito, coa de hoxe serían 11 as bandeiras todavía que quedan por diante para disputar neste verán. Seguimos con esa clasificación. Cuarto en Muros Náutico de Vigo con 87 puntos, quinto Cabo da Cruz con 81. Eses son os 5 que hoxe verán na quenda de honra a partir das 12:30 da mañá, máis ou menos. A sexto posto para Mecos, aí agora teñen en pantalla con 71 puntos, un poquinho máis lonxe cada vez desa quenda de honra. Vilasoan, que suma 66, ambas embarcacións arousáns pelexando un poquinho por esa sexta posición da xeral. Ares por detrás con 55 puntos, Salgado 54, a Cabana 48, máis para baixo Robaleira, Esteirana, Coruxo, Vila de Cangas, Puebla, que suma 18, a Subias 12 puntos e pecha a clasificación xeral a Traíña de Rianxo con 8 puntos. E precisamente hoxe temos no posto de comentaristas a Anxo Vidal, un directivo do club de remo de Rianxo, que nos vai a acompañar hoxe aquí nestes comentarios nesta bandeira Concello do Grove. Anxo, moi bons días. Hola, bons días, que tal? Bueno, a primeira pregunta que sempre me gusta facer: o campo de regatas, o día que fai, como está o mar? Eu creo que está en perfectas condicións. Parece ser que sí, parece ser que todo axuda para que se podamos vivir aquí unha
vermos a xogar nada de remo nun dos campos máis, diría eu, que é impresionante, porque o temos todo, temos un marco incomparable, temos o tempo, e por riba pode ser que teñamos un pouquinho de mar fora. Pois cando saen xa as embarcacións da primeira quenda, que como saben sempre son as tres últimas na xeral, neste caso polo carreiro número 3 na parte inferior das súas pantallas teñen a embarcación de Puebla, no 4 no medio está a de Rianxo, e no 5 temos a embarcación das Subias, ambas loitando, supoño, Anxo, por eludir esa última posición que de momento sodes vos os que tendes esa dubidosa honra de estar aí nese último lugar da xeral. Pero sí, como distí, para eludir o último posto, ¿no? Para os espectadores, pois iso tamén é o que buscan, que non haxa diferencias, e que a tanda se igualada. Pois, como saben, primeiro saíron estas tres embarcacións, Puebla, Rianxo, as Subias, a primeira quenda, e xusto despois, por iso de aforrar tempo, estáse facendo a segunda quenda xa lanzada. O sea que dentro de 2 minutiños, minuto e medio máis ou menos, sairán xa os participantes nesta segunda quenda, que serán polo carreiro número 2 estará Esteirana, Rovaleira participará justo por detrás de Puebla, que como saben xa está agora en marcha nesa primeira quenda. No carreiro 4 estará Vila de Cangas, e no 5 estará Coruxo. Cando xa as embarcacións estánse preparando, falta tan só por chegar aí a esas ciabogas de saída a embarcación da Guarda, a embarcación de Rovaleira, cando están agardando o resto para ver se pon xa se dá saída xa a esta segunda quenda. E vemos agora aí en pantalla a embarcación das Subias. A vosa rival directa. Sí, a nosa rival directa. A verdade que é a nosa referencia agora, a loita que mantemos con eles, porque a Puebla está un pouquiño máis longe, xa lle enseñamos a popa en algunha regata, pero espero que ya podamos volver a meter. Pois aí teñen en pantalla a quenda número 2, polo carreiro número 2, polo carreiro vermello estará Esteirana na parte inferior das súas pantallas, Rovaleira no carreiro número 3, Vila de Cangas no 4 e Coruxo no 5. Home, aquí dá a impresión de que o favorito para levarse a tanda é a tripulación de Esteiro. Parece ser que últimamente un salto cualificativo, é o que está marcando o ritmo de regata nas últimas dúas. A ver, vemos que hai un problema de Coruxo. Sí, semella que tivo aí un problema a embarcación de Coruxo, a Fontaíña, nesta saída. Sí. Seguramente que hai algún problema de equipación, algún cadeiro, algún abancado, supongo, calquera cousa pode pasar, e o regata... Os suíces mandaron parar. Sí, ten en conta estar nos 20 primeiros segundos de cada regata, Sí, agora mesmo non podemos ver porque estamos inmersos nesa primeira quenda, poquinho a pouco a Puebla, Rianxo, as Subias chegando xa a primeira ciaboga. Coñeceremos os primeiros tempos de referencia moi cedo cando chega esta primeira virada, aínda que de momento semella que a embarcación da Puebla a que toma un poquinho a vantaxe sobre as outras dúas embarcacións. Unha embarcación da Puebla que sufriu este ano unha ruptura con respecto ao proxecto da pasada campaña. A Tamayo non tiña pechado unha traíña para sair, quedáronse prácticamente en cadro, agora xente moi nova e inexperta, podeis dicir, levan 1-2 anos nesto do remo, a maioría deles son juvenis os que competiron, ademais na traineriña, que se xunta con xente moi veterana que supera, pois, moitos deles incluso os 40 anos, como o caso de Daniel Vázquez, que o adestrador desta embarcación de Puebla, da Carmela, que se lle chama a traíña Arousa de Puebla.
desa segunda quenda, pero vemos xa os primeiros en pasar Puebla, que foi o primeiro en tomar esa primeira virada, justamente por detrás. Chega a embarcación coruñesa das Xubias, de Rianxo, perdón, e as Xubias por detrás. Vemos aí os tempos oficiosos, non oficiais. 4.58 Puebla, 3 segundos por detrás Rianxo, e de momento a última sería as Xubias, que marca un tempo de case 5 minutos 5 segundos neste primeiro longo. E bueno, momento este que aproveitamos, porque se a segunda quenda se está a retrasar un pouquiño, momento agora que aproveitamos para achegarles a realidade dun dos clubes máis humildes da competición e que está agora mesmo competindo o conxunto coruñés das Xubias. Sé que este es un club que en los años 60, 70 era un club pujante y bueno, es un club que fue un poquito viniendo a menos, es un club muy cercano a Perillo y bueno, ya sabes que estas cosas, unos clubes suben, otros clubes bajan. Este es un club que tiene unas instalaciones muy pobres, no tiene ingresos por patrocinadores. Entonces, pues bueno, dependemos un poquito pues del ayuntamiento y subvenciones pues de las instituciones como la Diputación o bueno, básicamente eso. Compartimos a temporada pasada unha relación de 1-1 como compañeiro e agora temos que manter outro respeto, que se cadra antes tiñamos unha relación un pouco máis próxima, pero bueno, eu creo que é cuestión de adaptarse como todo. Ele é boa persona, un entrenador comprensivo, sabe o que hai, o que pode exigir a cada un e o que non pode exigir. El año pasado entró una nueva hornada de remeros, chavales jóvenes de 20, 22 años que se han juntado, digamos, con esos remeros más veteranos. Salimos, bueno, en colaboración con Club de Mera, que nos cede 4 remeros, y Perillo nos cede a 3 remeros juveniles de su club. Mis compañeros ya es el segundo año, también están motivados y bueno, como dijo Pablo, es duro y el sábado y domingo regatas a 20 minutos a máximo esfuerzo y hay que ir, bueno, llevándolo. Este grupo de novatos ou xente que comezou hai pouco, tivemos tamén a fortuna de ano pasado poder remar no clube de Remo Rianxo, que son co clube co que estamos competindo este ano. Bueno, como 7 ou 8 das Xubias remamos con eles o ano pasado, e un pouco o noso objetivo este ano é gañar os que eran compañeros nosos o ano pasado, ¿no? Que temos, bueno, en gran estima, ou polo menos aí tratarnos moi ben e todo iso, e desexamos o mellor, pero bueno, é o único clube co que nos podemos pelexar neste momento, é o que hai. Nuestro objetivo es remar bien y pasarlo bien. Temos claro que non vamos poder competir e estar ao nivel de outros clubes que, como por exemplo, poden estar nas tandas de honor ou así, xa o sabemos e remamos independientemente deso, sabendo que o que queremos facer é remar. Se puede ser de los últimos de la liga o se puede incluso ser el último de la liga, pero tienes que estar contento con lo que haces. Retomamos ao directo nesta primeira quenda. Puebla, Rianxo e as Xubias competindo. Como saben,
a embarcación da Puebla. Foi o primeira en dar esa virada na primeira ciaboga. Por detrás, a 3 segundos, virou Rianxo, e a 6 a Subias, e agardando tamén a que se dea inicio a esa segunda quenda. E bueno, estamos agardando un pouco porque como os participantes da primeira están chegando as ciabogas de terra, pois agora temos que agardar a que dean esa segunda virada. Están achegándose agora mismo xa os participantes desta primeira carreira, e vai continuar en cabeza. E vemos a embarcación da Puebla virando xa. E xusto por detrás van a entrar prácticamente a par tanto Rianxo como as Subias. Parece que semella que as Subias pois recurtoulle neste segundo longo esa diferencia que collera Rianxo no primeiro. E aproveitamos este momento para presentar o noso comentarista Santos Prol. Moi bons días. Hola, moi bons días, Manu. Chegaos a casa. A verdade é que sí, con ganas de facer un bo papel aquí na casa, a ver si agarramos o liderato xa con un pouco máis de consistencia despois da regata de onte. A debacle de Meira pois non se esperaba alcanzar o liderato dunha maneira tan clara, e esperemos que hoxe salga unha regata como a de onte. Antes de meternos con esos da quenda de honra, comentaba ya antes a Anxo e me dicía que este era un dos campos de regatas máis bonitos e máis igualitarios tamén. A verdade é que si temos un campo de regatas bastante bo, non temos influencia nin de mareas, nin de corrientes, nin de ventos, bueno, salvo cando hai un pouco de mal tempo, que aquí é unha zona bastante castigada. Temos unhas vistas preciosas, temos a praia da Lanzada aquí a 1 metro, e numerosas praias tamén aquí ao redor, así como o porto de Pedras Negras. Esperemos que lle guste ao público que asiste hoxe á regata. A verdade é que si un enclave privilexiado aquí no Grove. Cando vemos aos tempos da primeira quenda, Puebla primeiro con 10.38, marcando 13 segundos mellores de crono por diante de Rianxo. A Subias prácticamente detrás, que recurtou eses 3 segundos que lle levaba a embarcación da Virxe de Guadalupe, que se chama así a de Rianxo, a embarcación das Subias. La redundancia, este terceiro largo, ¿no? Aquí es donde se ve un poquillo A embarcación de Rianxo que non está a cadar, a verdade é que moi bons resultados neste inicio de temporada. Foi última en Muros, en Esteiro, en Redondela, en Oleiros e tamén en Pollo, e penúltima en Ares, na bandeira que abriu a Liga Galega, e tamén en Cangas, tamén foi penúltima. Cando vemos xa que saen os participantes, as embarcacións nesta segunda quenda da 26ª bandeira Concello do Grove, como viron antes sobreimpresionado en pantalla, Esteirana no carreiro número 2, na parte inferior dos seus televisores, en Robaleira no 3, Vila de Cangas está no 4 e Coruxo no 5, e agora semella que sí que vale. Dúbida, sí, Robaleira é un dos máximos exemplos agora mesmo no remo galego de traballo coa canteira. Ten 24 licencias este ano, e como dicía Anxo, todo xente da casa, agás un rapaz que é de Ares, que é o único que está que forma parte da traíña, que de fora, que por motivos de traballo está en Robaleira, na Guarda. Dous este ano en Robaleira un novo equipo, todo xente que comezou dende pequeniños nesto do remo, levan moitos anos remando, teñen
total, como decíamos, de 24 remeiros, 8 son xuvenis e moitos deles varios senior de primeiro e de segundo ano. Porque donde un ano, ni 2, ni 3 anos, pois vas a cadar resultados. É necesario pois que pase un ciclo, que a xente se vai formando, que treinen xuntos, moitos kilómetros no mar, invernos pois de moito adestramento, eso que leva despois a que os resultados cheguen. Non é cuestión pois de que 4 grandes remeiros ou 13 grandes remeiros se xunten en un mes para intentar acadar un bo resultado, non? Aquí notase moito pois o acople, os kilómetros, o traballo en equipo é fundamental neste deporte. Un ciclo que tamén está despasando aí en Rianxo, está despasando pola parte baixa, digamos, dese ciclo, cando, bueno, agardamos un intre porque están chegando xa a primeira ciaboga. Como é de esperar, Puebla marca cabeza de regata, a non ser en un momento puntual, como pudo ser Oleiros a semana pasada, onde a xuvia que lle enseñou a popa, pois é o que se está levando sempre esta primeira tanda, hoxe non se podía esperar outra cousa. Hoxe semella así nesa terceira virada que dicía antes da primeira, non é a terceira, nesta primeira quenda. E chega agora por detrás semella Puebla, que... Rianxo e Xubias entraron, creo que non se podemos ver nas imaxes, pero entraron a vez na... Sí, prácticamente en paralelo, vanse xogar todo no estelar. Neste último longo. Salimos un pouquiño abertos, un pouquiño abertos máis. Vemos Esteiro, unha boga, calculo sobre 35-36 paladas, unha boga toda conjuntada, fuertes, atacando, deixando andar o barco, frenando a espalda atrás. Esteirana que fixo un regatón a semana pasada en Oleiros, unha auténtica contrarreloxo, saindo e coméndolle pois prácticamente ao terreo por detrás as Xubias, entraron prácticamente a par no mesmo carreiro. Sí, doblando os da primeira quenda, non? Fixo unha auténtica contrarreloxo, pois para min a verdade ainda que é un club que te podes esperar de todo, porque é un club que ten aí a bola de entrenador, están traballando moi ben, ten un proxecto moi atractivo, pois, pero de todas formas para mí foi unha pequena sorpresa, porque lle meteu o dente a algún incluso da tanda, da terceira tanda, non? Sí, quedou por diante de Ares e de Perillo nesa bandeira que achegábamos aos seus fogares a semana pasada, a 20ª bandeira Concello de Oleiros. Lo que te preguntaba antes, Sancho, Rianxo agora mesmo está nese punto de renacer. Sí, estamos nun proxecto de formación, un proxecto que consideramos que o ano pasado, este ano tuvo que ser para aguantar, a partir do ano que ven pois ten que empezar a dar os seus frutos. E vemos a primeira virada dos participantes nesta segunda quenda. Coido nese plano víamos que eran Robaleira, creo, e Vila de Cangas os dous primeiros en facer esa virada. Coido que un pouquiño por detrás Esteirana e Coruxo. Cando volvemos a ver os participantes na primeira quenda, aquí a imaxe parece que Rianxo por diante de Xubias, pero Rianxo, sí, pero eu creo que está un pouco ficticio, non? A perspectiva e o estrendo do campo pois fainos ver isto, pero realmente teño as miñas dúbidas. Veremos a ver como chegan afrontando esa parte final desta regata. As embarcacións de Puebla, Rianxo e das Xubias. Se non pasa nada estrano, será Puebla a que se leve a victoria parcial. E vemos quen se leva o gato a auga, se Rianxo ou as Xubias, e quen pois elude esa última posición da bandeira Concello do Grove, porque será pois é lóxico que unha destas tres embarcacións finalicen o día de hoxe pois no derradeiro lugar da táboa. Puebla tamén está empezando un proxecto, non? O ano pasado tiña unhas expectativas pois bastante altas, non se cumpliron. Varios remeiros deixaron, tuvo que empezar de cero con xuvinís,
Eu penso que, de verdad, que os vexos contentos, vexo que Dani o seu adestrador está facendo un bo traballo, e penso que teñen que empezar de novo, pero que o teñen claro e que van a seguir para diante, e seguramente que con xente nova, despois dos que lle abandonaron o ano pasado, vai a conseguir en breve un par de aniños pois colarse aí outra vez na segunda tanda, non na tanda do sexto ao décimo. Pois si, xente moi nova en Puebla. Aitor Imaz, o patrón desta embarcación, ten 13 anos, comparte ese traballo con José Miguel Lojo, aínda que o habitual é Aitor Imaz, 13 anos, unha edade moi xoven. A Megrove Santos tamén tendes patróns moi xóvenes. Da boa para que vayan collendo experiencia, para que vayan collendo veteranía. Un padrón non se fai da noite para a mañán, e bueno, un campo de regatas deste tipo, co mar prácticamente en calma, pois lle axuda a ir collendo experiencia para o día que faga falta agarrarse ben coas dúas mans á pica, non temblar. Pois vemos xa chegando os participantes nesta primeira quenda, últimos metros para a embarcación que aí ven nese plano dende o helicóptero, ese plano cenital. Ven que Puebla vai se levar o triunfo nesta primeira quenda con moita autoridade, como ven sendo o habitual nas últimas regatas, un pouquiño por diante a embarcación da Carmela. A ver se podemos confirmar os tempos oficiais. Na champa final xa a Carmela da Puebla, que cruza agora mesmo a liña de meta, e veremos a ver, porque está a verdade que moi igualado entre Asubias e Rianxo. De infarto. Ese último esforzo. De infarto. A ver si Rianxo lle mete a proa. Parece a ver que sí. Metendo a proa ahora un poquinho máis Rianxo, e vai ser Rianxo, sí. Coido que vai ser Rianxo. Ao final con máis claridade veise un pouquiño abaixo neses últimos metros as Xubias. Onte fomos nós os que nos tocou o último posto, hoxe para eles por a mesma distancia. Onte quitábanos medio segundo no campo de Poio, hoxe tocou ya as Xubias. Vemos que penso que aínda que o noso nivel é un poquinho inferior ao nivel dos da segunda ou primeira tanda, ou terceira tanda, perdón, pero tamén é para o espectador vistoso, non? Esta rivalidade, esta igualdade que sempre que nos faga vibrar, non? Pois Rianxo que lle gañou esa a partida ás Xubias hoxe. A embarcación de coruñesa das Xubias, que como vían nesa reportaxe, nese vídeo que antes lle teñamos que lle damos a mos, pois conta con varios remeiros que o ano pasado actuaron precisamente na embarcación de Rianxo, que agora son pois rivais directos por eludir esa última praza da Seral. Cando vemos os participantes na segunda quenda, achegándose xa a segunda ciaboga, segunda virada, e coido que é Robaleira a que vai por diante nesa traiña verde cedida por San Bertolomeu de Meira. Vai ser Robaleira o que marque o mellor tempo aquí en metade de carreira, facendo xa a virada a traiña da Guarda. Susto por detrás, vai entrar Vila de Cangas facendo moi boa regata. A embarcación de Vila de Cangas tamén Estame sorprendendo xe pois Vila de Cangas, non? Robaleira, como contamos antes, pois é un equipo que non é extraño que estea aí, porque leva moitos anos traballando, pero si Vila de Cangas, que houve algunha regata como en Esteiro que non estuvo de todo fino, incluso foi superado por algún club como Xubias e Puebla, pero hoxe vemos que está na lucha pola regata. O lóxico é que Vila de Cangas esa destas 4 a cuarta. Sí, eso sería o lóxico por os últimos resultados. Tamén sería o lóxico que Esteiro fora a primeira, en cambio está aí a par de Coruxo. Pero veremos a ver, porque aínda queda moito. Santos, tío, sabrás moi ben, os últimos longos son os máis complicados. Bueno, a verdade é que si, cando xa o corpo vai cansado despois de remar o sábado, pois o domingo hai trañas que se lle nota moito baixón. Vemos hoxe, por exemplo, a Esteirana, que despois de facer unha boa regata hoxe, pois se ve bastante relegado con respecto tanto a Robaleira como a Vila de Cangas. E bueno, cando as plantillas están moi xustiñas e non podes facer moitos cambios, a verdade é que se nota o potencial dunha traíña boa o sábado a unha traíña o domingo que non pode facer tantos cambios. Sí, e seguramente que na
nas traíñas da primeira e segunda quenda son as que máis limitadas de xente están, non é como na primeira quenda ou na última quenda onde van os fortes, que sempre teñen plantillas moi amplias, como a Megrove seguro que ten unha plantilla amplia. Sí, nós temos unha plantilla coa que o entrenador pode facer 4 ou 5 cambios dun día para outro, e a traíña pois vese que está funcionando, e a verdade que os bons resultados salen por ter unha trinera moi compensada, con moita xente que poida suplir sin grandes diferencias un remeiro a outro. Eso do sábado para o domingo, pois a verdade é que é unha sorte, non? Nós, por exemplo, en Rianxo pois somos os xustos, temos 2 cambios e incluso xa se sabe que neste verán sempre hai bodas, sempre hai compromisos, e moitas veces pois costanos sair, seguro que como a nós tamén outros clubs da primeira e da segunda quenda. Robaleira 4.53, 10.16, Vila de Cangas 4.54. Pues vemos aí agora nas imaxes o que é a embarcación de Esteirana, non vemos ben a cor de aquí, pero a embarcación de Esteirana adestrada por José González Maño e patroneada por Francisco Piñeiro Seoane. 22 remeiros que ten en ficha a embarcación de Esteirana, un bloque xoven, tamén a base do club é a canteira, un equipo que leva remando pois prácticamente o grupo que está nesta traíña leva el remando xunto dende infantís. Leváronse este ano os títulos en Bateis non venceron estes rapaces en Bateis os títulos nacionais de cadetes e de xuvenís. Temos aquí xa os tempos oficiales confirmados da primeira quenda. Con claridade a Puebla marcou o mellor crono con 21 minutos 40 segundos. Por detrás Rianxo a 22 segundos, 22.02 marcou, e xusto un segundo por detrás a embarcación das Subias foi terceira nesa primeira quenda. E tamén temos os tempos parciais, como viron en pantalla hai instantes. Robaleira que era que marcaba o mellor tempo con 10 minutos e 16 segundos. A 5 segundos entraba Vilasoán con 10.21, 10.28 para Esteirana en terceiro lugar, e Coruxo fixo 10.29. E todos eles melloraron os tempos dos da primeira tanda, non? De Puebla, en torno a 20-30 segundos, sí. Sí, vemos que hai un salto de nivel entre a primeira e a segunda quenda. É un salto aí importante, pero bueno, en torno, sí, aos 20-30 segundos, que logo, pois, ao final da regata será en torno a un minutiño, máis ou menos, porque vemos que, por exemplo, a Puebla marcou 10.40 na segunda virada, metade de regata na primeira quenda, e foi a mellor, e a mellor aquí foi Robaleira nesta segunda quenda que está agora en disputa, que marcou 10.16, 24 segundos por diante. Pero bueno, logo chegará a Megrove, Interrías, Meira, e tamén destrozarán estos cronos. Bueno, esperemos que salvo unha inclemencia climatolóxica, pois debe de ser así, non? Os que están na primeira tanda pois están por méritos propios, e o lóxico é que vayan a batir estes tempos. Non hai unha traíña que estea, por exemplo, na sexta posición da Liga e que sea capaz de meterse entre os 3 primeiros. Vemos que este ano hai bastante diferencia entre as tandas, e creemos que a loita pois pode estar aí na cabeza, tamén tendo en conta a Chapela e a Náutico de Vigo, que está facendo unha temporada a verdade que é moi boa. Onte fixo unha gran regata, xa demostrou outro día en Oleiros que son uns aspirantes a poder gañar, e bueno, esperemos mantelos na distancia de onte. Cando vemos aí o paso pola terceira virada, abríndose moito a embarcación de Robaleira, a primeira en virar, e vemos a ver se podemos ver quen o fixo en segunda posición. Parece que foi Vila de Cangas, a mí dome a impresión que foi Vila de Cangas. Vila de Cangas, sí. Vila de Cangas por detrás. Creo que Esteirana en último lugar. Semella que agora sitúase a Fontaíña de Coruxo. Pero é fermoso isto, non? De que, onte Esteiro levou a tanda con autoridade, a semana pasada en Oleiros tamén con autoridade, e hoxe metelle Robaleira a pro adiante. Eso é fermoso, de que haxa igualdade na primeira, na segunda, na terceira e na cuarta tanda. Pasanlle un poquinho a todas. A semana pasada tamén o víamos reflectido, sobre todo na terceira quenda, onde en Cangas
Mecos metíalle unha auténtica minutada, medio minuto a Vilaxoán. E o domingo chegaban Oleiros, era a embarcación Vilagarcián a que se situaba por diante da embarcación grovense, que os actúa na casa, que seguro quererá facer un bo papel aquí diante da súa afección. O que dicía Santos antes, non? Seguramente que esas diferencias dun día para o outro veñen moitas veces propiciada pois polos cambios, polas plantillas xustas, plantillas limitadas, un cambio son moitos segundos moitas veces, non? Bueno, creo que hoxe Mecos pois virá aquí na casa a facer un papel un pouquiño mellor que o de onte. Onte creo que fixo unha moi boa regata, quizá se lle colou Perillo un pouco aí, pois sin telo moito en conta. Fixo unha gran regata Perillo onte, pero bueno, Mecos estuvo na línea con respecto a Vilaxoán e volveu a sacar alrededor de uns 15 segundos, e creo que vai a ser unha tanda tamén moi igualada. Perillo pois onte Si, Perillo vai demostrando que vai de menos a máis, que vai ir de menos a máis. Eu penso que a Perillo está se xa notando a man de Beni Silva, non? Sí, é un equipo xoven, está arrancando prácticamente con un proxecto novo. Despois de deixarlle moita xente, pois están aí tratando de volver a coller a estela que deixaron anos atrás. E sendo pioneiros ademais no tema do patrón, que neste caso é patrona, Andrea Montero. A primeira patrona, xa o comentábamos a semana pasada, que actúa nun equipo masculino nunha regata, nunha liga, neste caso puntuable. Si, xa tuverades antes, creo, vos a experiencia de Carolina, non? O ano pasado Carolina Otero fixo a regata de Diputación, o sea que xa pudo haber sido patrona máis veces, pero bueno, as inclemencias do ano pasado non permitían facer moitos experimentos. Pero bueno, esta rapaza, Andrea, pois demostra que unha muller en condicións normais pois non lle afecta o ser muller ou home para ir guiando a treña. É moi ben considerada ademais entre os seus compañeiros. Andrea Montero, santiaguesa, 23 anos, estudiante de INEF e patrona do Club de Regatas Salgado Perillo, que onte sorprendeu a todos, que foi sexto, pero bueno, de momento non nos vamos a centrar en Perillo, porque Perillo sairá na seguinte na vindeira quenda. Agora mesmo centrámonos na segunda, que como víamos antes, domina Robaleira con Cangas en segundo lugar, por detrás Esteirana e un poquinho máis retrasado a embarcación de Coruxo. Bueno, tal como decía Anxo, pois a treña de Robaleira ten moito mérito colocarse o primeiro ano nesa posición. Vemos que está estrenando tamén unha treña, unha Milivia, estaban remando cunha treña, pois era unha Pedro Cuesta, creo que foi a primeira que fixo Pedro Cuesta, unha treña con moito tempo, seguramente moi lastrada de peso, en non moi boas condicións. E bueno, o cambio de barco pois tamén psicolóxicamente afecta. Verte con un barco en boas condicións, un remos en boas condicións, axuda a poñerte un pouco máis arriba. Efectivamente, foi décima en Ares e novena en Esteiro, que foi as dúas regatas na que Robaleira actuou con esa embarcación Pedro Cuesta. Logo a partir de Redondela xa cambiou, conseguiu un noveno posto nesa bandeira Concello de Redondela, 13º en Cangas, 12º en Oleiros, e onte tamén repetiron ese 12º posto a embarcación da Guarda, a embarcación de Robaleira. No, o material é importante, non? O material ahora, cando as regatas se deciden por centésimas, pois unha boa embarcación estable, unha embarcación que che permita pois arañar, ou unha palamenta, non? Un remos que che permita de fibra, que che permitan arañar pois centésimas, pois ao mellor estás falando de un, de dous ou de tres postos. Pois xa temos os participantes nesta segunda quenda chegándose ao penúltimo paso por boia, terceira hacia Boga. No, perdón, no, chegan chegan, perdón. A mí que me está sorprendendo hoxe é Vila de Cangas. A verdade, Robaleira pois sí que está facendo un regatón, vai a gañar a súa tanda, pero de Vila de Cangas, despois de pasar os problemas das primeiras regatas, vemos que hoxe está aí, estuvo luchando e vai a entrar deixando pola popa a Coruxo e Esteiro. Pois veremos o tempo que marcan estas dúas embarcacións, pero certo é que victoria nesta segunda quenda para Robaleira, que fixo un auténtico regatón, o igual que Vila de Cangas, que vai deixar por detrás a Coruxo, que vai entrar en terceira posición. Eu creo que foi Coruxo por diante de Esteirana. Sí, Coruxo. Non se cumplen as expectativas, non? O que comentábamos antes, que
que dun día para outro a igualdade é máxima. Esteiro onte primeiro da tanda, hoxe último, e nada, sorpresa total. Por arriba e por abaixo, ademais, o que pense que isto está, que aquí está todo dito, bueno, si non está equivocado. Si, isto non é fútbol, non? Que sabes que o Madrid e o Barça pois empezan no primeiro partido e hasta o último están arriba. Aquí no, aquí pode pasar calquera cousa en todas as tandas. O que comentábamos antes, un cambio, o material, unha medida, un detalle, pois vanche baixar ou subir postos. Moitas veces 2 máis 2 non son 4 nesto do remo tampouco. Pois a ver se podemos repasar agora de forma oficial eses tempos, eses resultados, antes de que saian os participantes ao campo de regatas, que están facendo, pero de momento aínda non van iniciar nesta terceira quenda as embarcacións de Ares, Vilasoán, Mecos, Perillo e a Cabana de Ferrol. Pero bueno, repasamos o que aconteceu na primeira quenda. Venceu Puebla con autoridade sobre Rianxo, que se impuxo e que deixa as xubias nese último lugar.